Bueno, este é o neno Beiras. A min pasado o tempo, a min o que me chamaba a atención desta foto é unha cousa. Esto. Esa ollada descarada. Esa manera de fitar. Porque eu aquí teño... Non sei se teria un ano, porque non creo que andivese ainda. Esa ollada non está mirando a ninguén, pero está fitando. Tranquila, pero ao mesmo tempo moi descarada. Cando xurdiu a idea de facer un documental sobre Beiras, eu lembro que o primeiro que pensei foi, pero como, non está feito, non hai ninguén facendo. Parecíame raro que non fora así. Estamos convencidos de que vivir dúas veces é un proxecto necesario. Por que é necesario deixar rexistro, deixar pegada documental da que a nosa historia e facelo a través dos protagonistas, da xente que o viviu en primeira persoa? E Beiras é precisamente iso. Beiras é alguén que ten unha figura pública moi marcada e icónico logo, non? E todos temos unha imaxe de Beiras. Eu sinto curiosidade por saber máis del, por entrar a máis detalles e a máis matices respecto desa imaxe. Para nós é moi importante que Beiras, vivir dúas veces, sexa un proxecto libre. E para iso, a financiación a través do micromecenado por parte de cidadáns independentes que consideran que este documental, este proxecto é necesario, é un elemento fundamental. Eu creo que hai varias boas razóns polas que facer este documental, ocúrenseme varias. O que non se me ocurre é ningunha para non facelo.